Tarde a todos e benvidos e benvidas ao decreto, ao pleno ordinario número 2 do 26 de febreiro do ano 2026. Antes de nada, desculpar a concelleira Laura Eira Rivadeneira, que non está por problemas de saúde, e a Juan Martínez, que por temas de traballo tampouco pode asistir. Ben, imos dar parte á orde do día. No primeiro punto, a aprobación de distintas actas. Vamos pasar a votalas por separado, pero antes hai algunha cousa que alguén queira engadir? Por aí, Partido Popular, PSOE, BNG. Señor Lago Álvarez, algo sobre as actas? Vale. Pois entón, vamos pasar a votalas, vale? Ímolas ir votando de unha en unha. A primeira, a acta número 13 do pleno extraordinario e urxente do 5 de novembro de 2025. Votos a favor? Todos, non? Abstencións? Queda aprobada por maioría absoluta. Acta número 14 do pleno ordinario do 27 de novembro de 2025. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por maioría absoluta. Acta número 15 do pleno extraordinario do 26 de decembro de 2025. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por maioría absoluta. Acta número 16 do pleno extraordinario e urxente do 26 de decembro de 2025. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por maioría absoluta. Manuela, ti neste estabas? Sí, perdón. Vale. Entón, o día que foron os dous seguidos. Sí. Entón, votas a favor? Sí. Vale. E a acta número 1 do pleno ordinario do 29 de xaneiro de 2026. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por maioría absoluta tamén. Ben. Pois, unha vez aprobadas as actas, vamos dar paso ao segundo punto, que é a aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal da taxa polo servicio de extinción de incendios e outras actuacións municipais de emerxencia. Presentouse unha emenda, pero antes vamos a dar paso á explicación do punto. Como esta ordenanza foi confeccionada totalmente pola miña compañeira de seguridade, con permiso da alcaldía, voulle dar a palabra a ela. Bueno, das tasas é fácil. Añadíronse dúas cousas máis, ademais do que se estaba cobrando. Pasouse de cobrar por operario de 30 a 45 euros, por vehículo de 50 a 100 euros, e por kilómetro de 3 euros a 4 euros. Ademais, vamos a empezar a cobrar por o uso de absorbente, espumógeno e dispersante, que son os tres produtos que máis caros e os que máis se usan normalmente en accidentes de coche ou en limpieza de vías. Pola miña parte, nada máis. Solamente dicir que no tema do kilómetro fíxose por lei, porque só se pode subir un porcentaje, non se pode subir o que un queira. E no resto, fixemos un baremo un pouco para do que se iba desde o 2013, logo que se fixo hasta ahora, pois subir un euro, un par de euros, un pouco máis. E pola miña parte nada máis. Ben. Presentouse por rexistro unha emenda que a presentou o señor Lago Álvarez de Muros Centrado. Entón, antes de debatir o punto, que expoña o señor Lago Álvarez a emenda para poder votala. Señor Lago Álvarez. Gracias. Vamos a ver. A emenda é exclusivamente sobre o que agora é o artigo 4, o que determina, non sei se me escoita, porque eu estou escoitando fatal, o que determina a cuota tributaria. Na proposta da Comisión Informativa se fai unha referencia a 5 apartados.
operario bombeiro, vehículo embarcación, o añadido de embarcación, kilómetro percorrido, absorbente, o que se acaba de dicir. O que fixen moi concretamente é examinar diferentes referencias, o que teñen outros concellos relacionados coas súas ordenanzas do GES e tratar de medianamente adaptar os precios. Non sei aquí o que se fixo para poñer esos precios, pero de todas para min que quedan lixeiramente baixos. Bien, unha parte pode asombrar un pouco que se fale de outros produtos como son equipos eras, extintores, mangueiras, accesorios, xerador eléctrico, unha cousa e outra. O que si fan referencia a outras ordenanzas de outros tipos. Posiblemente gran parte deste equipamento pois xa o está usando o GES de Muros. Algún que non este usando, pois hai que pensar na posibilidade de que hai que seguir dotando o GES de Muros de todo canto precise para facer o seu traballo de auxilio. Aínda que estuveran aí, non estorbarían, esos produtos non estorbarían para nada. En canto ao resto, alcaldesa, isto forma parte da miña primeira intervención sobre a ordenanza propia, sobre a aprobación. Estamos ca emenda. Estamos ca emenda. Bien. Me quedo con eso. Me quedo con eso, bueno, simplemente decir, pero vou non argumentar despois acerca do estudio económico que se fixo por parte de intervención. Ben. Sobre a emenda, Partido Popular, sobre a emenda, Bueno, a nós non nos parece mal o planteamento que fai o señor Lago, pero bueno, entendemos que por unha parte pois sería deseable que se fixera unha relación detallada dos equipamentos que efectivamente o GES ten e cos que conta e que utiliza no seu traballo ordinario e que se ordenase a cota pois en función dos efectivos que se interveñan en cada actuación, en función dos kilómetros que se percorran e en función dos medios que se utilicen en vehículos, en equipos e en material para ter un pouco ordenado isto, pero claro, como aquí o único que se fixo pois foi subir a cuota, pois nada máis. Aquí se sube a cuota e non hai ninguna modificación da ordenanza. Se sube a cuota e nada máis. Non nos parece desacertado o planteamento que fai o señor Lago, pero creemos que ten que ser unha cousa realista que responda aos equipos e medios que efectivamente ten o GES. Non se pode, penso eu, pensamos nós que non se pode establecer unha cota para un material que non teñen ou non usan. Rematou? Sí, gracias. Nos, sobre a emenda, dicir que, bueno, revisando o que presentou o señor Lago Álvarez, isto é a ordenanza de Mugardo subindo os precios. Colleu a ordenanza do GES de Mugardo e subeu os precios. A lei non permite cobrar máis do que custa dar o servicio. Nos revisando as propostas que fai, hai cousas das que dudamos seriamente que sexa legal, pois poñendo o caso do custo do operario. O custo do operario aquí está baseado en parte non, principalmente no salario dun operario do GES. Non lle podemos disparar de 45 a 60 euros así porque sí, sin o estudo do que costa unha hora do operario. Fala de cobrar 20 euros por usar mangueiras. As mangueiras van dentro do camión, comentábamos no aquel. A nós parecenos que primeiro, como xa se dixo, na comisión podía ter presentado esta emenda e podíase ter debatido en profundidade. Cando vostede xa sabía na comisión que a iba a presentar, podíase ter presentado na comisión.
e estudiar máis a fondo ou pedir o que fixese falta pedir a maiores, pero agora non nos parece que corresponda presentar a emenda. Sandra. Bueno, eu aquí tamén vexo no que mandou Manolo, tamén vexo fallos. Por exemplo, no tema de aquí pon por cada vehículo ou embarcación, por cada hora ou fracción, 100 euros. Pero máis abaixo pon que a bomba urbana lixeira ou a bomba forestal son 70 euros. Entonces, cobramos 100 euros por salir a furgoneta e 70 por salir un camión. Non o entendo. Despois, o tema de mangueiras e accesorios e todo eso forma parte da dotación do camión en sí. O sea, xa se sube o precio da salida do camión entendendo que a dotación que leva. O camión non sale vacío, sale dotado con equipo de escarcelación, sale dotado con mangueiras, sale dotado con equipo de rescate e sale dotado con eras. Entonces, creemos que moito desto xa vai dentro do que é o precio da salida do camión en sí. Por iso non o vexo así moi lógico. Algo máis? Sí, nada máis. Señor Lago Álvarez. Sí, vamos a ver. Que non se ten todo o material, insisto, en algún momento, pois, terán todo o material, estaría previsto o coste do material a usar, do coste en exceso no que eu aí digo. A todo isto, resulta que xa na comisión falei de que se botaba en falta un estudio económico. Bien, hai estudio económico, pero o estudio económico para mí non é o suficiente. Non é o suficiente, porque o que habría que tantear de forma clara e expresa é moi concretamente cos servicios que se fixeron en exercicio anterior, aplicándolle as tarifas hasta onde se chega. Hasta onde se chega sería o propio. Se atenderon tantos daqui, tanto de lá, e se aplicaran estas tarifas ou estas outras, chegaríamos hasta aquí ou hasta lá. Hai unha frase, concretamente, non está o interventor, pero do estudio económico sobre os costos de servicio nos fala do ano 2024, nos fala do 2025, pero non fai previsión algunha para o ano 2026. Se tomamos como referencia, moi as secas, dereitos liquidados no ano 2025, nos fala de 287.000 euros. Costes previstos para 2025, que a estas alturas do 2026 xa deberían estar medianamente pechados, 572.000 euros. Dereitos liquidados previstos, 287.000 euros. Porcentaxe de cobertura, nos fala de 50,13. Entendo, falta de que se me explicara por parte do interventor que se o coste previsto son 572.000 e os dereitos liquidados previstos 287.000, os dereitos liquidados polo Concello, sendo os costes previstos 572.000, dereitos liquidados 287.000 son os cobrados polo Concello por actuacións do GES. Ou aquí está incluído as diferentes aportacións que fan as diferentes administracións. Está incluído todo. Está incluído todo. Bien. Entonces, a ese particular me vou ao Real Decreto a Lei Reguladora de Facendas Locales, a que se fai referencia en diferentes informes, e concretamente o artigo 24, apartado 2, con arreglo previsto no párrafo seguinte, o importe das taxas pola prestación dun servicio, pola realización dunha actividade, non podrá exceder no seu conxunto do coste real ou previsible do servicio. Algo moi recollido no seu momento por un famosísimo Real Decreto 3.250. Bien. En este caso, o que sí, pues, bueno, se aquí está incluído todo,
Pos a cobertura, o Concello ten que asumir un 50%, prácticamente un 50% do coste do servicio, cando a lei obliga a que o coste do servicio que sea pagado porque non recibe, facer unha previsión de que se tal. Para iso habría que haber mirado canto costou o ano pasado isto desta maneira aquí ou alá. É cousa que non se fixo. En todo caso, estaría, para o meu humilde parecer, sin ánimo de ofender a ninguén, incumprindo a lei. Porque se o servicio ten unha previsión de, e solamente se vai a recaudar pois, o 50%, a ordenanza quedase coxa. E como xa dixen e manifestei no seu momento, pois prácticamente moitísimo non o pagan os particulares, senón que os pagan as compañías que teñen, as que se teñan concertados diferentes sinistros. Entón, me dá a impresión de que isto se queda coxo de alguna parte e deixa un tanto de lado este artículo que se fai moitísima referencia nos diferentes informes. Nada máis. Partido Popular. Sobre a enmenda. Sobre a enmenda, para pechar a enmenda antes de votar. Bueno, como estaba un pouco falando xa do que é a suba de ordenanza, insistimos no que comentaban. Non nos parece mal o planteamento de que se estudie realmente, que se detallen os equipos, medios e efectivos que ten cos que conta o GES e se faga unha ordenanza que responda a esa realidade, pero entendemos que os cálculos, pois, non sei se o señor Lago fixo algún sistema para calcular estes importes ou se foi, pois, como se fixo no equipo de goberno, así a ojo, porque tampouco parece que haga un sistema de cálculo para estes incrementos, pero bueno, nada máis por agora, gracias. Bueno, direille que no caso, señor Lago Álvarez, direille que no caso das emerxencias non é o mesmo que con outros servicios que se dan, porque non podemos facer unha previsión de cantas emerxencias vai haber ao longo do ano e cantas veces vai ter que sair o GES ou canto se pode cobrar. Ojalá non tivésemos que cobrar nada, porque eso sería que non hai que sair a ninguna emerxencia. Ojalá non tivésemos que cobrar nada, pero como comprenderá non é unha previsión que non se pode facer. Pode saber máis ou menos canto se cobrou de outros anos, pero non pode saber unha previsión realista, porque depende moito de todo. Nós, pola nosa parte, como xa dixemos, non imos a apoiar a enmenda. Quero tamén puntualizar que sí, é certo que a maior parte da repercusión, a maior parte das veces que se lle cobra os seguros, pero o seguro nunca perde. O seguro despois repercute na cota que pagas o seguro. Entón, sí, vale. Vai non pagar o seguro, pero quen paga o seguro vai ver incrementada a cota que teña que pagar. É o que ten, non... Os seguros son como a banca, non perden nunca. Nada, pola nosa parte non imos a apoiar. Nada Partido máis. Socialista? Nada máis. Ben, señor Lago Álvarez, quere pechar o turno de intervencións antes de votar? Pouco máis teño que decir, creo que argumentei o que podía argumentar. Estes números non sei onde saca usted, perdón, non os números, que se eu saquei de Mugardo, anduve mirando de un lado para outro, etcétera. Igual o de Mugardos o copiaron de outro sitio onde puden copialo eu, etcétera, pero non é así. Ben, non teño moito máis que dicir. Isto no seu momento, isto nace moi coxo económicamente e non é culpa miña como saco os números. Os números podría sacalos se houbera
se hubiera feito un estudio previo, cantos asistencias tuvo o GES que cobrou no ano 24 ou no ano 2025. Entonces aplicarlle as novas tarifas dunha maneira, de outra, entonces sabríamos si estábamos cubrindo máis do 50% os posibles ingresos que se pudera dar por isto, efectivamente. Non queremos, para min, para o meu gusto, ojalá o GES estuvera sempre ali esperando, sin que ninguén o chamara por ninguna contingencia de ningún tipo. O teño claro, é dicir, é así. Moitísimas gracias. Ben, pasamos a votar a enmenda. Votos a favor da enmenda? Abstencións? Votos en contra? Decae a enmenda. Bien. Entón, pasamos agora a seguir co debate da proposta que xa expuxo a compañeira Sandra Maneiro. Entón, Partido Popular, agora sí, sobre a ordenanza. Bueno, pois o que comentaba antes, isto chamalle modificación, pero isto non é unha modificación, isto é unha suba sin máis da cota tributaria, unha suba que, como di o informe de intervención, pois se fundamenta nas previsións de incremento de ingresos previstas no Plan Económico Financeiro, que era unha das ferramentas que poñía encima da mesa a suba das tasas que se cobran no Concello. Comentaba a señora alcaldesa antes que o precio do operario bombeiro estaba basado no salario do GES. Nos coincidimos aquí co señor Lago en que non hai unha fundamentación ou un estudio económico en que nos di que o servicio é deficitario, pero non hai ningún estudio que avale estes incrementos. Ningún sitio nos di, pois se sube 45 euros de 30 a 45 porque o coste salarial, bueno, non hai unha contabilidade de costes que nos acredite ou que nos demostre que isto é algo real, é algo realista, e non hai ningún sitio. Hai unha memoria económica que di que hai que subirlo, que hai que subirlo porque está previsto en el PEF e punto, e nada máis. Se eliminan ademais, bueno, a exención que estaba prevista na ordenanza para o caso de, bueno, pues de persoas con recursos ou en difícil situación económica que se lle había posibilidad pois de eximila do pago desta cuota, se elimina tamén sin que se teña previsto ningún tipo de bonificación ou ningún tipo de exención, porque é verdad que moitas veces pagan os seguros, pero non sempre é así, e todos sabemos que non sempre é así. E bueno, tampouco se fai referencia, que tamén nos chama a atención, a participación do GES simplemente con carácter preventivo en determinados eventos, como poden ser pois eventos deportivos ou festas ou deste tipo. Hai unha cláusula xeral que se mantén tal cual estaba, que di que, bueno, que non estará suxeita a tasa o Servicio de Prevención Xeral de Incendios, nin os que se presten en beneficio da Generalidade dunha parte da poboación do municipio, pero non se fai ninguna referencia a que este tipo de servicios, que ademais son con carácter preventivo, non son servicios de extinción especificamente, sino que son a actuación do GES, bueno, que ten un carácter meramente preventivo por se hai algún incidente en aglomeracións de importantes de xente ou así. Tampouco non se fai referencia a nada. Como digo, pois o que se fixo aquí foi coller a cota, subila, engadirlle pois o material que se usa nas actuacións do GES maiormente, os absorbentes, o espumógeno e o dispersante, e nada máis, e así listo. Subida así, pura e dura, sin modificar nada. Mala máis que para quitar, porque o único que se fai é quitar a exención. De momento nada máis, gracias. Bueno, pola nosa parte creemos que, como xa dixen na comisión, é a ordenanza máis completa dende que o GES se formou, que foi alá polo 2014. Nunca se actualizaron os prezos dende 2014. A vida
sí que tivo unha actualización económica bastante considerable, tanto no custe de mover un vehículo como no custe dos materiais que se utilizan. Sí, hai que subir as taxas, é verdad, levamos anos dicindo, por iso tamén os problemas económicos do Concello, porque durante moitos anos non se tocaron as taxas e agora parece que todo é subir un mundo, pero a realidade é que aquí o que se sube non é algo considerable. E como xa dixen, tampouco quero repetirme, porque no debate da emenda tocamos xa bastantes paus. Como xa dixen pola nosa parte, tampouco creemos positivo pegarlle unha subida tremenda ao servicio para non repercutilo despois no peto da xente, inda que sexa de forma indirecta. E o que sí que nunca se vai a facer nunha ordenanza é incumplir a lei. E hai exencións que non se poden poñer porque incumplirían a lei. Entón, pois, a nós tamén nos gustaría que bueno, que a ninguén lle gusta que, ademais de ter un problema, unha catástrofe ou calquera accidente, inda por riba ter que che cobren o servicio de emerxencias. Pero a realidade é que hai que facela. Eu penso en alguén a quen se lle queima a casa, pois genial ter que pagar o servicio de emerxencias xa, pero é así. Esta é a lei e a norma. Pola nosa parte, nada, para adiante coa ordenanza. Señora Maneiro. Bueno, eu só contestarlle a portavoz do Partido Popular que as actuacións que ten que facer o GES, creo que sabedes, estuvestes no goberno, sabedes que hai un convenio ca FEGAM, a Xunta de Galicia, a Diputación e os consellos. Nese convenio aparece claramente as actuacións que teñen que facer o GES e tamén están as de carácter preventivo. De carácter preventivo de emergencias, por chuvias ou que sea, ou por asistencia a eventos. Nada máis. Tendesme que perdoar que tiñalle que dar a palabra ao señor Lago Álvarez e despois a ti, Sandra, porque sí, quen comezou. Perdoade que salte desordenei os turnos. Señor Lago Álvarez. Non ten maior importancia, alcaldesa. Esta ordenanza do que estamos tratando foi aprobada no ano 2014. Pasaron 11 anos, non se foi modificando e nos podemos encontrar ca extrañeza de que os precios que ahora mismo se propoñen, vamos a ver se son capaz. Se aplicáramos o que había, os 45, aplicarás así en total, bueno, a ordenanza, os 30 euros, os 3 euros da gasolina, o non sei que, non sei canto, se aplicamos o IPC de todos esos anos, os 3 euros da gasolina, nos vamos por encima dos cerros de Caparnaún. Insisto, para isto había que contar con algún elemento de traballo para poder evaluar si realmente hasta onde se podía chegar, cousa que non dan, salvo que bueno, pues, con toda a paciencia do mundo, os miles de folios de decretos, pues, coller outro e poñerse a andar con ello, pero eu teria que facelo de maneira, digamos, a man, cando aquí nesta Santa Casa hai medios electrónicos, pero buenos, de los buenos, que se podía facer desde esta Santa Casa sin problema ningún. Un pequeno detalle, en alguna parte se di, sí, na proposta da alcaldía, se modifica o artigo 1 feito imponible, bien, eliminación do artigo 4, exencións subxectivas, vale, modificación do punto 5, cas ampliacións que se dá en tarifas. E me chama a atención e busca, modificación da disposición final. Pero é que resulta que a ordenanza non ten disposición final. Ten disposición adicional. Disposición adicional. Sí. Vale, pero aquí me pon final. Sí, aquí pon final, pero refírese a adicional. Eso é un erro. Por referir non ganamos pleitos, non é así. Bueno, tal vez isto se fixo con todo, seguramente con todo o cariño do mundo, pero está bastante coxo.
bastante coxo. Eu xa non entrei a o que é o articulado, o texto do articulado, que tamén necesitaba de algunhas modificacións e aclaracións. Me quedo que en futuro posible, esta ordenanza ustedes aproban ahora mesmo, como teñen que aprobala, é o seu parecer, pero en futuro posible será modificada, pode ser modificada, en futuro posible, non é de outra maneira. Gracias, alcaldesa. Ben, para manter a orde, voulle pedir a señora Maneiro se lle quer contestar e logo xa seguimos co que sería a orde normal, vale? Non pasa nada. Porque non lle pudo contestar a súa intervención. Sandra, queréis? A ver, Manolo, o do kilometraje que dixestes varias veces, o kilometraje non se pode subir a noso antoxo. Hai un baremo que hai que regirse por el. Igual que se lle paga o kilometraje uns cartos ao personal do ayuntamiento que ten que ir de viaxe en momentos de traballo, non lle podes pagar o que queiras, teste que regir por unhas normas. Isto é igual. Nos subimos a tasa do GES valorando o que nos dicía, ou polo menos eu, o que me dicían os técnicos do ayuntamiento. Eu non son economista, non entendo disto. Entón, eu regime por o que os técnicos do ayuntamiento me dixeron. Simplemente eso, que non quería era subir a tasa do GES unha animalada. Está claro que hai moitísimos anos que leva quieta, parada, sin subir, e que sí que é verdad que a mellor había que subila máis. Non dixo que non houbera que subila máis. Simplemente creo que para ser a primeira vez que se fai, tampouco é cuestión de meternos en recaudar €500.000 anuales. Porque ao final que non vai pagar son os veciños, porque ti, se tes un accidente e nos llevamos a reclamar o teu seguro 2.000 ou 3.000 euros, o teu seguro probablemente cho quite a ti do lombo, non vai acabar pagando el gratis. Penso eu. Ou a min pásame, vamos. Está, Sandra. Sí, eu acabei. Segundo turno de intervencións, agora sí que imos a respetar a orde, vale? Moi ben. Partido Popular. Gracias, señora alcaldesa. Nada, insistir no que comentábamos. Efectivamente, nos parece un pouco, bueno, chámanos a atención o que comentaba a señora alcaldesa de que non se pode facer previsións. Bueno, sempre se fan previsións de todo, a liquidación de tasas de licencias de obra, nunca se sabe que as que vai haber, e sempre se fan previsións. O estudio este económico que se fai aquí se fai cas aportacións de outras administracións a través do convenio e nada máis. Isto é unha subida sin máis, non hai máis que rascar ni máis que decir. Se nos limitastedes a subir a cuota e punto, e a eliminar a sección e ala, a outra cosa mariposa. Non hai máis. Rematou? Sí, gracias. Bueno, limitámonos a facer máis do que xa fixeron vos, xa que fixeron vostedes. Eso sempre, señora alcaldesa, usted sempre fai máis. Está se vendo. É mellor. Tamén, gracias por reconocelo. Manolo, tócache. A mí non outra vez. Sí. Xa están correndo. Sí, O kilometraxe non se pode subir ao antoxo. Vale. Efectivamente, o kilometraxe do personal do Concello, de unha maneira ou de outra, os 20 tantos céntimos, non se suba ao antoxo, non se lle pode dicir. Pero neste caso sería non precisamente para cobrar, senón sería para pagar, no caso dos empleados funcionarios municipales. Insisto, 3 euros, se sube de 3 euros a 4 euros. Canto valía a gasofa esa no ano 2014? Canto vale ahora? Para lograr un dato, vou dicir, os coches consumen, é sencillo. Canto temos de consumos ao cabo do ano cos vehículos, etc. Tanto. Pois isto nos sale a tanto kilómetro. Saberíamolo de forma moi fácil. Ben, eu non lle vou dar máis voltas a isto, me quedo con que unha previsión de custes para 2025, que non é previsión, a previsión habría que facela, se acaso, para 2026, de 200
de 572.000 euros, o conxunto de todo. Liquidados previstos 2025, non son previstos, 2025 xa está liquidado 207. Cobertura, o 50,13%, e me dá impresión, humildemente o digo, que iso non está nada conforme con a Lei de Facendas Locales, o artículo xa citado. Bien. Eu non sei, pero hai cousas. Me estou dando no fondo conta de por que non se fai previsión para o ano 2026. Me dou de conta. E vos entendo. Vos entendo. Gracias, alcaldesa. Señora Maneiro. Bueno, a previsión fíxose para o 2025 porque realmente o informe eu soliciteino antes de acabar o 2025, uns 3 ou 4 meses antes, por iso se fixo a previsión desa fecha. Non teño máis que dicir. Ben, pois batamos, sí. Pasamos a votar. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a modificación da ordenanza. Ben, pasamos entón agora ao segundo punto, que é a declaración institucional con motivo do 8 de marzo. Neste caso tamén se presentou polo señor Lago Álvarez unha emenda á totalidade, pero igual que fixemos coa anterior ordenanza, primeiro a compañeira Martínez vai expoñer a declaración institucional e logo damos paso á explicación da ordenanza, da emenda, perdón. Maruxa, cando quira. Vale, paso a ler a proposta de texto. As mulleres xestoras do cambio. A conmemoración do 8 de marzo, Día Internacional das Mulleres, permítenos lembrar, reivindicar e facer balance dos avances acadados. Unha data mundialmente rememorada na que a ONU, neste 2026, une as mulleres e nenas para exixir igualdade real de dereitos e unha xustiza para facer valer, exercer e desfrutar eses dereitos. No municipalismo galego, falar de igualdade significa falar de milleiros de mulleres implicadas ao longo dos anos que deixaron e deixan o mellor do seu talento e da súa capacidade ao servicio da veciñanza con responsabilidade, bo facer e rendición de contas. Un traballo cotiá que mantén en pé aos concellos e garante que os servizos públicos cheguen a todas as persoas. Desde o Concello de Muros queremos poñer o acento neste labor imprescindible e non sempre recoñecido das xestoras públicas. Mulleres que dende os espazos de responsabilidade e tamén dende os equipos técnicos sosteñen a administración local e participan nos procesos máis exixentes que afrontan hoxe os gobernos máis próximos á cidadanía. Dende Maruja Gómez, a primeira muller alcaldesa elexida democráticamente en Galicia no ano 1936, ata hoxe, moitas mulleres foron asumindo os bastóns de mando dos 313 concellos galegos. Outras como concelleiras e outras en labores de oposición, pero todas erguendo a bandeira do traballo colectivo e deixando o listón moi alto. De feito, compre engadir que máis do 42% das concellerías dos municipios galegos están ocupadas por unha muller, malia que só o 22% son alcaldesas. Falamos de mulleres traballando en ámbitos e funcións chave na xestión municipal como a planificación de servizos, o deseño dos povos e das cidades, a xestión económica, a contratación pública ou programando e prestando servizos á comunidade. Un traballo constante e riguroso, absolutamente esencial para garantir a continuidade, a estabilidade institucional e a mellor atención, mesmo en situacións complexas como recentemente aconteceu coa pandemia do COVID. Na actualidade, esta experiencia resulta determinante para facer fronte a un dos maiores desafíos do municipalismo, como foi a xestión dos fondos europeos do Mecanismo de Recuperación e Resiliencia, coñecidos como Next Generation EU. Nunca antes os concellos e deputacións tiveran que xestionar recursos de tal dimensión, cunha exixencia técnica que require coñecemento normativo, vanguarda, organización, coordinación e unha planificación precisa. En Galicia, unha parte moi significativa desta responsabilidade recae nas mulleres.
Ese foi o motivo de poñer este 8M o foco nas mulleres como xestoras transformadoras dos seus povos e cidades, facendo gala dun compromiso e coñecemento do territorio que posibilita que os investimentos non se concreten só nos grandes núcleos urbanos, senón que contribúan á cohesión territorial de toda Galicia e a un desenvolvemento máis equilibrado. Este liderado político e institucional implica tomar decisións, establecer prioridades e garantir a transparencia no uso dos recursos públicos, con rigor e unha base sólida que reforza a confianza da cidadanía nas institucións. En todos os contextos políticos, a igualdade real e efectiva entre mulleres e homes non pode entenderse como unha cuestión secundaria, senón como unha condición necesaria para a eficacia e a eficacia das políticas públicas. Non hai política sen igualdade, non hai xestión sen mulleres, non hai democracia real sen paridade. Por todo isto, debemos seguir defendendo o feminismo como un movimento político, social e cultural civilizatorio, indispensable para combater todas as formas de desigualdade, discriminación e violencia. É indispensable para reforzar a participación activa das mulleres na política local, pero tamén na economía, na educación, na investigación e na tecnoloxía. E, por suposto, é imprescindible para fornecer e ampliar a actual axenda pública con novas respostas a vellas preguntas, con novas solucións para vellos problemas. Neste 8 de marzo, no Concello de Muros, reafirmamos o noso compromiso para seguir visibilizando as mulleres como xestoras do público, exercendo o poder e eliminando barreiras que aínda dificultan o seu acceso a postos de responsabilidade. Temos a oportunidade en Galicia de seguir pulando por un modelo municipal de desenvolvemento sostible, social, económico e medioambiental, centrado nas persoas, con perspectiva de xénero, con miradas máis plurais e cunha igualdade impregnando a organización e a xestión dos concellos. Invitámosvos a que durante todo o ano, pero especialmente nestas datas tan simbólicas, estimulemos conxuntamente a visibilización destes logros escritos co nome de centos de mulleres. Que abramos espazos de participación para todas, que reforcemos a colaboración e o liderado de todas elas. Traballemos para que os retos e desafíos que temos por diante se afronten desde o principio de igualdade, recoñecendo as mulleres non só como protagonistas da igualdade, senón como xestoras do cambio, responsables directas de construir, dende o ámbito local, un mellor futuro. Cando unha muller avanza, ningún home retrocede. Cando unha muller avanza, todas dan un paso á fronte. Vale, este é o texto proposto para a declaración institucional. Levamos varios días simbólicos e significativos sinalados no calendario cun acordo non escrito de traer textos de un organismo que engloba a pluralidade en vez de traer mocións propias con puntos de vistas diferentes, porque está visto que non nos vimos por de acordo. Entón preferimos, entre todas, porque foi un acordo non escrito pero sí consensuado, traer textos nomeadamente da FEGAM, da Deputación ou o que for. Este en concreto é da FEGAM, literalmente cámbianse, o único que se cambia é donde pon dende a Federación de Municipios e Provincias, dentro do Concello de Muros. Son dúas liñas que se cambian de 3 palabras. A min, personalmente, en concreto, o deste ano que trata sobre as mulleres na política, teme unha especial relevancia, sobre todo no significativo que é o caso de Muros e como rompe o molde do que é o contexto xeral dentro da Galiza. Pero atopámonos con que o único home cabeza de lista desta corporación ten unha emenda á totalidade do texto na que fai unha eliminación total de todo o que teña que ver ca política, o sea, cas mulleres na política do seu texto. Entón, a min, antes de seguir ca defensa deste texto, gustaríame que cando interveña o señor Lago Álvarez para facer a explicación da súa emenda, que nos diga o porqué de facer esa eliminación a todo o que teña que ver ca muller na política, que despois debatiremos sobre o texto. Eu non teño nada en contra, pero pareceme bastante curioso que sexa unha emenda á totalidade na que a campaña da FEGAMP é as nenas queren ser alcaldesas e vostede desaparece, o sea, elimina todo o que teña que ver ca política e as mulleres na política. De momento nada máis. Ben, pois entón agora, señor Lago Álvarez,
expoña a emenda que fixo chegar. Vale, pues, agradezco que se houvese pasado a miña emenda a todos os señores concelleiros. Vamos a ver. Eu non elimino o vier da política. A mí me chama moitísimo a atención que se diga neste 8 de marzo no Concello de Muros reafirmamos o noso compromiso para seguir visibilizando as mulleres como xestoras do público, etc. Perfecto. Pero é un paso que alguén no seu momento no ano 2024 douno, pero totalmente, como tiña que facelo. Non sei se usted conoce a Lei Orgánica 2 de 2024 do 1 de agosto de representación paritaria e presencia equilibrada de mulleres e homes. Bien, que non se dedica solamente ao tema municipal, non solamente ao tema municipal, é dicir, que isto, bueno, a literatura preciosa, bonita, eu non quero eliminar as mulleres da política por ningún motivo, Dios me libre, na política nin de ninguna parte. Que se nos din? Que se modifica a lei orgánica tal de régimen electoral general. Bien, listas cremalleras, se encabeza unha muller, un home, muller, home, de contrario, home, muller, etc. Bien, presencia equilibrada de mulleres, modificación da lei orgánica do Tribunal Constitucional, pim pam, paritario, Consello de Estado, paritario, Estatuto Orgánico do Ministerio tal, paritario, a lei del Gobierno, paritario, Poder Judicial, paritario, Tribunal de Contas, paritario. Está feito, obrigatoriamente. Tan solo que os partidos políticos na parte que lle corresponden teñen que dicir, bueno, pois que vai unha muller de cabeza de lista, nada máis. Muller, home, muller, home, muller. Non é outra cousa. O legislador pois tuvo unha feliz ocurrencia de facer moi concretamente municipios de menos de 5.000 habitantes, menos de 3.000 habitantes. Mulleres son maioría inmensa. Mira, vos vou dar un dato estadístico desde fai moitísimos anos. A única parroquia de Muros do municipio, donde é maior o número en 7 parroquias é maior o número de mulleres que o de homes, menos en unha, non pasa nada. En Louro, por pouca diferencia, pero é maior o número de homes que o número de mulleres. Todo o respeto do mundo a todos. O texto que eu presento, bien, un texto por aquí, por alá, reconocemento, tal, o que hai que facer. Que voto de menos? Estas alturas, despois de xa haber aprobado o texto do ano 2024, o 2025, o contar con unha oficina de Centro de Información a Muller, unha pequena memoria, toda, supoño que igual hai, que é o normal que cada departamento, en momentos determinados do ano, faga memoria da súa actividade. En este caso, como que aprobamos un batal, se está cumplindo con isto, e non podemos alcanzar isto, non podemos alcanzar o outro, etc. Pero, por a miña parte, maldad ninguna, de ninguna maneira. Mira, vos conto, me permites, vos conto algo. Cando eu nacín, miña nai botouse a chorar. E dixo a parteira, eu era o quinto dos homes nacidos. O quinto irmán. E a parteira lle dixolle, non chores, muller, que aínda eres nova, aínda podes ter unha nena. Entón ela lle dixo, non lloro por eso, lloro porque é moi feo. Diz que o único bonito que tiña eran as orellas, que non sei como andarán agora. Por a miña parte, insisto, maldad ninguna de ningún tipo. Un pequeno detalle, en ningún momento escribo que sea unha emenda a totalidade. En ningún momento, de unha maneira.
Non digo que sea unha emenda á totalidade, porque o dichoso o artigo determinado do ROF, etc., non fala de tipos de emendas para nada de nada. Entón non digo que é unha emenda á totalidade. Na parte leída xa que foi, eu non vou ler outra vez a emenda que eu propoño, dicir, a declaración institucional que eu propoño. Non pasa nada. Señor Lago Álvarez, un único inciso. Entón, se non é unha emenda á totalidade, vostede na comisión dixo que iba a presentar un texto alternativo. Un texto alternativo eu entendo como unha emenda á totalidade. Pero é que aquí fala de formular unha emenda ao ditame proposto. Non di si de modificación, si de adhesión. Entón enténdese que modifica o dictame completo. Explíqueo porque eu creo, bueno, non sei se o resto das persoas o entenderon tamén así, pero nós entendémolo como que vostede propón este texto como texto alternativo. Mira, Así que, por favor, explíqueo. Eu vou deixar moi claro ahora mesmo. Eu vou deixar, é a miña obrigación facer isto. E o argumento en base ao que propón a emenda do grupo de goberno, pois, me parece estupendamente. Pero, para min, está lixeiramente superado por esta lei de paridade. Lixeiramente saturado. Igual non está todo, pero está lixeiramente saturado. Mire, ustedes ahora mismo, bueno, pois dinlle a emenda, dinlle que non. Bien, e non pasa nada. No, señor Lago Álvarez, solo era a aclaración si era de adhesión, de sustitución ou de que é. Insisto, eu non vou utilizar sustitución, adición, porque a lei, concretamente o reglamento, non fala de nada disso. Que podemos derivar en que é sustituir un texto por outro, podemos derivalo, pero eu, personalmente, é que non falo de non lle poño nin epíteto lle poño a isto, o adxetivo nin adiante nin atrás, de ninguna maneira. E mire, é tan sencillo como ustedes collen e votan que non, pim pam pam, e eu, a súa emenda, o seu texto, vou non votar a favor. Isto fai no da calle ancha. Pois moi ben. Sí, claro, expreso. Pero é que é a miña obrigación. Me piden que traballe. Traballo. Fago posible. Non é... Mil perdóns. Partido Popular, sobre a emenda que presenta o señor Lago Álvarez. Bueno, nós sí tamén entendimos que era unha emenda de sustitución, porque o que viña que formular aquí pois era un texto alternativo ao que se aprobou ou se dictaminou, favorablemente na comisión. Non nos parece mal, o texto está ben. Sempre dixemos que nestes casos pois primamos a precisión, sobre a precisión lingüística, a intención que temos todos de traballar, pero é certo que a propia declaración institucional que se titula As mulleres xestoras do cambio, pois pretende, ou eso pensamos nós, pois echar un punto de atención no que as mulleres estamos facendo gracias a esa lei de paridade que nos permite ter unha representación paritaria en listas, cousa que antes non se daba. A impresión que nos dá a nós é que esta declaración institucional que propón o señor Lago pois está máis ben centrada no que era antes o Día Internacional da Muller Traballadora, que este mesmo día, pero que pasou a chamarse Día Internacional das Mulleres. Parece que está máis centrada en eso. Creemos que hai ocasión ao largo do tempo de destinarse ou dedicar este día ou reivindicar en este día as distintas profesións que ao longo da historia veñen desenvolvendo as mulleres, pero creo que é moi acertado, ou creemos que é moi acertado centrarse nas mulleres como xestoras transformadoras dos seus povos e cidades, e particularmente no caso do noso concello, porque poderemos, supoño que, disentir en moitas cuestións, pero na de que as que estamos aquí somos maioritariamente mulleres en a evidencia matemática. Entonces, non...
Entonces creo que non hai cuestión. Non hai cuestión. Como decimos, non nos parece mal o seu texto e se o quere someter a votación, pois parecenos ben que se vote, pero creemos que é particularmente acertada a declaración institucional adoptada este ano e, como digo, pois antes de matices lingüísticos estamos pola unanimidade porque creemos que son temas importantes, trascendentes, que trascenden de nós, dos que estamos aquí, do noso facer nesta casa e que son importantes para os que veñen detrás. Algo máis? Nada máis, gracias. Permítame dicirlle que a política tamén é unha profesión, dignifiquémola. E sí que é certo que é unha realidade que todas vemos que somos maioría de mulleres, pero tamén é certo que é unha realidade que o que pasa en Muros é a excepción. Só iso. Partido Socialista? Bueno, con respecto á moción, eu digo o mismo que dixo a emenda. Fixen a mesma jaimitada de antes de cambiarvos os turnos. Pois a ver. Maruxa, sobre a emenda, e despois ti. Perdonade, é que a verdade é que é un... Sobre a emenda. Sobre a emenda. Eu entendo, señor Lago Álvarez, que quere facer un texto alternativo, un texto a maiores, un texto diferente, quere chamar como lle quere chamar, sobre unha proposta de declaración institucional do 8 de marzo. E na maior parte do que vostede escribeu estou de acordo. É dicir, non me parece un mal texto. Ten varios problemas, xa o tratamos no 25 de novembro, non se pode mezclar unha cousa ca outra, unha cousa falar do Día das Mulleres, outra cousa falar da violencia machista que nos asola por todos os lados. E cando falamos do Día das Mulleres e a reivindicación do seu papel como traballadoras, que é o que quere facer vostede neste texto, non podemos falar de erradicación de violencias machistas por moito que sean intrínsecas e que nos atravesen estruturalmente. Porque unha cousa... Cada cousa ten o seu día. Que teñen que ver? Sí, porque ao final que non haxa unha muller unha muller presidenta da Xunta ten que ver moito co sistema patriarcal, sí. Baseado nunha violencia machista? Sí, vale, pero non creo que sexa o momento de mezclar unha cousa con outra nun texto así. Que reivindica o papel das mulleres traballadores invisibilizados e demais, estou de acordo e pareceme estupendo, pero é curiosamente, debe de ser das poucas veces que estou casi totalmente de acordo con toda a intervención da señora Monteagudo. O texto fai referencia, como dixo a señora alcaldesa, a unha profesión que é as mulleres na política. E as mulleres na política, por moito que vostede diga que está amparada na lei, o seu papel, home, pois, despois voulle dar unha serie de datos que igual non é que este tan amparado na lei o seu papel, porque feita a lei, feita a trampa, todo o mundo sabe. Polo demais, se vostede de verdade quixera que o seu texto se debatira e se incorporara a proposta que nós traemos ou que se fixera unha fusión de ambos, tería o traído a comisión informativa, como lle dixen, que o presentara, que o debateíramos, que o faláramos, porque falámoslo ca señora González, nós o que buscamos, dixo tamén a señora Monteagudo, é a declaración institucional, é dicir, a unanimidade deste pleno para que se tome con maior peso o noso compromiso co feminismo e cas mulleres e o Día Internacional delas, que é o 8 de marzo. Vostede dixo que non, que tiña todo o seu dereito de presentalo en pleno, evidentemente, e que non iba a facelo na comisión. Pois, como todos, que xa lle dixo a señora voceira do Partido Popular, que tamén entendeu que é unha emenda a sustitución a totalidade do texto, pois, como comprenderá, pois non, porque para algo puxemos nosa proposta e ímonos quedar ca nosa, evidentemente. Eu non creo que vostede de verdade tivera intención de que este texto pois, avanzara, tuvera unha relevancia ou demais, porque senón non se farían así as cousas. Ou polo menos esa é a miña opinión, como di vostede, a miña humilde opinión. Nada máis. Partido Socialista, ahora sí. Sí, vamos a ver, nós non entendemos o desta emenda porque
porque se acaba de decir que está de acordo ca proposta do grupo de goberno, ca declaración institucional presentada, amparada e avalada pola FEGAM e pola Diputación, non entendemos a que ven esta emenda, porque ao final non é que diga nada que está fora de sitio, non, o sea, podía formar parte perfectamente ou engadirse. O que pasa é que, tal e como dixo a señora alcaldesa, todos creíamos que era que quería sustituir o texto polo que presenta ele. Non é iso, ela acaba de decir que el vai votar a declaración institucional que presentamos nós, co cal eu creo que esta como se chama? Esta emenda é a todas luces redundante. Si quer volver a decir o mismo que dicimos nós, pero poñéndolle outros espacios, outras comas e outros, pois moi ben, pero aquí non estamos. E é que é a miña obligación presentar emendas. Non, señor. O sea, se usted está de acordo con o que estamos presentando aquí, non é a súa obligación. Sabe como se chama eso? Chámase facer política de balcón, para que me escuiten e ter algo que decir. Pero se usted está de acordo con isto, para que trae outra, unha proposta que é a mesma que decimos nós, pero con outros espacios e con outros marxes. Non entendemos eso. Entón, desde o Partido Socialista vamos a defender a que propoñemos desde o grupo de goberno e se o señor de Muros de Entrada quer facerse partícipe desta mesma declaración institucional, non ten máis que votar a favor e se acabou. Rematou? Notei. Señor Lago Álvarez, sobre a emenda. Sobre a emenda? Sí. Non, sencillamente, reitero en todo o canto dixen, é unha tristeza que alguén non queira, por non escoitar, non queira entender. Pero, bueno, son cousas dos andares da vida, cousas dos andares da vida. Pouco teño que decir, non se me entendeu gran cousa, que eu diga, estou, vamos, adiantándome, dicindo que isto non é aprobado. Eu vou a participar co meu voto na emenda súa, e non é ninguna tristeza, nin quer decir que eu este completamente de acordo ca súa emenda. Trátase dunha declaración institucional que pide, no medida do posible, que todos voten de conxunto a moción institucional. É dicir, o criterio, sentir do Concello. Ora, lamento moitísimo que non se me entenda. Había unha anécdota, había un que decía con pouquísimos anos, soy un incomprendido. Non é que eu sea un incomprendido. Bater por bater. Eu creo que todos ustedes me entenderon perfectamente. Vamos a ver. Bueno, non pasa nada. Cada cousa ten o seu día, pero nos temas que tratamos, compañeira Maruxa, isto é todos os días. Sea de Inteligencia Internacional de Mulleres, da violencia, é todos os días. Desgraciadamente, é dicir, cada cousa ten o seu día, o teño claro, por unha parte. Por outra parte, tratándose dunha declaración institucional, o propio sería, antes de haber comisión informativa ni nada, mira, estamos con isto, tumba tal, queres aportar algunha idea de algunha cousa, iso sería o propio, antes da comisión. Non impropiarse da iniciativa, que por suposto é vos, é moi feliz. Non teño máis que dicir. Partido Popular, sobre a emenda. Pero non vai xa. Sí, demos unha volta de emenda, segunda volta, se queredes dicir algo máis. É que non, pois, non sei, se é que nós non entendemos, o señor Lago non se supo explicar. Declaración institucional, o de 8 de marzo, entendemos que debe haber unha. Non ten sentido que... Porque, bueno, se fixéramos outra cousa, pero... Que decir, se é unha declaración institucional, pois faremos unha consensuada entre todos, que é o que sempre buscamos en este tipo de cuestións. Se el quere engadir, isto é que non ten moito sentido agora
pegar isto no outro texto. Entonces non sei exactamente que é o que quere con isto, si ao mellor si pode explicárnoslo, non sei se quere que peguemos aquí, se era para sustituir a isto ou que. A ver, nós insistimos, isto que presentan non está, non nos parece mal, pero bueno, creemos que é oportuno a proposta que se trae sobre as mulleres como xestoras transformadoras e para combatir todas as formas de desigualdade, discriminación e violencia, e non entendemos moi ben que é o que quixo facer, a verdad, pois non entendemos, señor Lago, non sei se nos explicou ou non entendemos nós, pero bueno, como digo, declaración institucional, pois debería haber unha, e se el non quería sustituir a esta nin engadila, pois o seu sería que a retirase, entendo eu, para que todos podamos votar unha declaración institucional ca que maioritariamente estemos de acordo e non teñamos que vernos forzados a... Señor Lago, me está escoitando? Escolto. Rematou, señora Monteagudo. Sí, eu pediríalle que reflexione sobre o malentendido que houve, que tratemos de evitar e aprender para outras ocasións, pero que se é posible, pois que a súa proposta a podemos debatir en outro momento e que teñamos unha declaración institucional todos de acordo. Señora Monteagudo, sobre a enmenda, fecha o último turno. A señora Monteagudo acabou agora perdón, de falar. Señora Romaní. Sí, hoxe está estaría complicado hoxe, parece ser. Volvo a estar de acordo ca señora Monteagudo, eu tampouco entendo. Entón, se vostede non quería facer unha emenda a totalidade, que é o que vostede quería facer, pois igual estamos aquí toda a noite debatindo de que é o que quería vostede facer, porque ou nós non entendemos, efectivamente hoxe é un día complicado, non sei por qué, ou vostede non se está explicando suficientemente ben para que nós podamos comprender, e somos maioría as que non estamos comprendendo o que é o que vostede quere dicir, nese sentido. Eu sumo unha petición da señora Monteagudo de que, por favor, retire a emenda e votemos unha declaración institucional na que a maioría saliu dictaminada favorablemente por 3 votos de 4, estuvamos de acordo, na que diversos grupos políticos están representados na FEGAN e tamén chegaron a un consenso e, pois, non sei que máis se pode pedir para chegar a un consenso e aprobar unha cousa por unanimidade. Chámame poderosamente a atención que para que vostede queira participar no texto teñase que convocar unha reunión previa a unha comisión informativa dicíndolle o texto que se vai a levar a cabo. Ato que eu sei, unha das funcións dunha comisión informativa é debatir, emendar, modificar, poñerse de acordo sobre as cousas que van a pleno. Nese momento, pois, eu entendo que despois haxa xente que lle pareza absurdo que por unha reunión que dura 2 minutos na que se vota a favor ou en contra se cobren 100 euros cando non se fai o traballo para o que está destinado. Pois sí, parece un absurdo moitas veces. E iso é unha opinión totalmente persoal. Se vostede me di que se lle pasa o texto antes de presentar, o sea, de facer a comisión informativa, vai participar, pois, bueno, de cara ao Día Internacional do Orgullo LGBT, direille que para xuño mandarelle un texto, a ver se así tamén vostede participa nel. Pois, tenemos que facer así, a mes vista, para que vostede participe e modifique no organismo que corresponde ou que está destinado para iso. Nada máis. Partido Socialista. Eu creo que lle estamos dando demasiadas voltas ao mesmo, que non ten sentido, estamos perdendo o tempo tontamente, o sea, está claro, o sea, quer sumar isto, pois diga, mire, yo quiero sumar el punto 1, el 2 y el 5, ya está, non o quer poñer, diga que no, que me debieron decir antes para ver si quería, si lo podíamos consensuar, non me parece mal, eso pareceme ben, sempre se fixo, o sea, non sei por non se fixo agora, pero debería facerse. É dicir, mire, todos os grupos políticos
Lo hacemos conjunto ou non? Pero bueno, non estamos xa nese punto. Estamos en que vamos a aprobar a declaración institucional como está, ou quer non di, non aclara se quer engadir algo ou non. Entonces, se non o aclara, aprobaremos o que temos. Digo yo. Rematou? Señor Lago Álvarez, pechamos o turno da explicación da enmenda, fale, que despois votamos a enmenda. De forma rapidísima. Eloi, la vas a matar a mí. Bien. Eu non sei, eu teño peco de explicarme demasiado. Entón, se me pode entender ou non entender. E deixei perfectamente claro que eu vou votar o meu texto e ustedes fagan o que queiran. Que decae o meu texto? Pois decae. É que a continuación, e non o poñan en solfa, por favor, eu vou votar a favor do texto que ustedes presentan. Pero hai uns pasos que dar, e son esos. Eu non falo de incluir un punto, tal, un parágrafo daqui ou da lado da colar, expliquei perfectamente. Non é de outra maneira. E non hai reproche posible que cando se trata dunha declaración institucional se convoca previo o acto propio administrativo da comisión informativa, neste caso, da comisión do que sea, se convoca a portavoces ou quen sea, mira, temos isto pendiente por diante, algunha idea sobre isto, aí che vai unhas intencións de texto ou que sea, iso é o propio que hai que facer, non é tal, pero non é un reproche pola miña parte de ninguna maneira, pero insisto, explícome demais e non... Últimamente do oído estou mellorando. Mel. Eu empeorando. Sí, mel. Nada máis. Gracias. Entón, vamos a pasar a votar a enmenda, vale? Votos a favor da enmenda? A enmenda como sustitución? Vamos votar a enmenda, Sabemos. do que sale. Porque como non nos quedou claro se era sustitución, engadido ou que, entón votamos a enmenda. Votos a favor da enmenda? Servidor. Abstencións? Votos en contra? Decae a enmenda. Agora sí, o texto, por favor. Bueno, a señora Martínez Romaní xa explicou antes da enmenda. Partido Popular. Non, quero intervir. Como? Claro, pero é que xa explicaste eso... Non, pero quero intervir aportándolle datos ao señor Lago Álvarez sobre o que Despois no dixo. teu turno. Vale. Despois no teu turno, vale? Partido Popular. Bueno, pois como xa manifestamos con anterioridade, primamos a unanimidade sobre el balconing, o lo que se quiera chamar. É verdad que se solicitou en varias ocasións que cando se pretenda facer unha declaración institucional pois se nos transmita con antelación un texto para poder vir á comisión xa pois con un texto máis ou menos consensuado, pero bueno, a opción de presentar textos que xa están, digamos, acreditado a súa aceptación por unha maioría social política, pois nos parece tamén válida. Nos gustaría, pois, ao mellor, sí, facer algún matiz, pero non o vamos a facer. O tema é acaído para o momento actual, no que estamos vivindo, vale? Estamos vivindo un tempo de cambios a todos os niveles e as mulleres teñen que, bueno, pois, remarcar o seu papel nese cambio. Creo que nós, desde aquí, desde o Concello de Muros, podemos facelo con bastante orgullo e con bastante bueno, pois do traballo que levamos feito en moitos anos. O temos falado en moitas ocasións que temos grandes profesionais mulleres representativas en todo o Concello e creo que tamén o temos falado en ocasións pois que é un tema no que ao mellor pois podíamos consensuar algunhas cuestións que podíamos poñer en valor. Tamén o temos comentado en varias ocasións. Parécenos ben reafirmar o noso compromiso para seguir visibilizando as mulleres pois como xestoras do público e tamén coincidimos ca afirmación de que cando unha muller
avanzan, ninguén retrocede e que todas damos un paso á fronte. Nada máis, nos, orgullosas de celebrar este día e transmitindo a todas as mulleres do noso concello a necesidade de visibilizar o noso esforzo, o noso traballo, a nosa posición e de facelo coa cabeza ben alta que creo que podemos facer. Gracias. Ben, Partido Socialista. Pois nada máis, non nos vamos a repetir, vamos a decir que nos parece moi ben o texto da declaración institucional e que as mulleres en Muros somos un modelo a seguir con respecto á nosa presencia nas administracións e en concreto no Concello de Muros e nada máis. Señor Lago Álvarez, sobre o Non, texto. pola miña parte nada. Me dou por manifestado con as miñas intervencións anteriores. Señora Romaní. Vale. Grazas por chamarme polo segundo apelido, remancando o papel de miña nai no traballo de sacarme adiante. Señor Lago Álvarez, que faga vostede referencia á lei do 2024 na que se modificou ora as listas electorais teñen que ser o que se lle chama cremalleira, como vostede xa explicou, non significa que se rompa unha estadística que hai a día de hoxe. Vamos poñer datos. Antes que esa lei estaba a lei 3/2007 de igualdade, que era ningún dos dous xéneros pode superar o 60% nin baixar do 40%. Bendita lei tamén, efectivamente, porque aí foi cando o papel da muller apareceu verdadeiramente, neste caso, na política. Na Galiza somos 313 concellos. As alcaldesas que hai a día de hoxe, deses 313, é o 22%. É dicir, 4 de cada 5 son alcaldes, homes. Os últimos datos recollidos sobre as eleccións municipais aos que puden ter acceso son do 2019. Hai unha convocatoria de eleccións que non se estudou, que é a do 2023, pero nese 2019 aproximadamente o 28,8%, é dicir, menos do 30% das candidaturas totais municipais de todos os partidos, de todos os concellos da Galiza, estaban encabezadas por mulleres, menos do 30%. E vostede quere me dicir que ca lista cremallera vais acabar o problema dese 70% que non existe. En 117 dos 313 concellos que hai na Galiza nunca se presentou a unha muller candidata á alcaldía. É dicir, máis do 37% dos concellos que ten a Galiza. 4 de cada 10. Van 12 eleccións dende que pasou a época do franquismo, municipais. E, efectivamente, por sorte, o caso de Muros é un caso para nada dentro da norma, porque xa, e vostede lembrase, porque estaba vostede presente, no 1979, as primeiras eleccións democráticas, na que vostede saleu elixido concelleiro, o seu partido, é dicir, onde vostede formaba a lista, encabezaba unha muller, María Estrella Cotón Míguez. 1979. A de verdad é que eu, como muller, e ahora mesmo como muller dentro da política, é un orgullo que fora así. Ojalá foran todas. Bueno. Desde o 1979 hasta o 1987, pasa unha elección de por medio, non volve a haber unha cabeza de lista muller que é a nosa compañeira Caridad González Cerviño por o CDS. E despois do 1987 xa nos imos o 2007 cando a señora González Cerviño outra vez pois encabeza o PSDG-PSOE. Eu estuve recopilando os datos. Van 12 eleccións democráticas. En 5 desas convocatorias non houve unha muller cabeza de lista e mira que houve partidos, que houve algunha elección no que había 8, 9 partidos a presentarse. Por
unha circunstancia da vida que, bueno, a ninguén se lle desexa. A señora González Cerviño foi alcaldesa polo falecemento do seu compañeiro, alá polo 2004 hasta 2006. E despois, no 2011, xa ela, como cabeza de lista, foi elexida alcaldesa. E a partir de aí, os mandatos do Concello de Muros son de mulleres. 4 mandatos consecutivos nos que a alcaldía ostenta unha muller. Home, pois non fixen a estadística, pero se ese é o caso de Muros, pois ojalá fora de todos os concellos da Galiza, sinceramente. E neste caso particular deste goberno, a maioría total da Xunta de Goberno, pois somos mulleres. É dicir, temos motivos para enorgullecernos de que sexa así? Sí, porque o noso caso non é para nada o caso que hai na Galiza. Vostede parecelle que xa está solventado ese problema cando xa lle dixen que hai moitísimos concellos no que nunca se presentou unha muller alcaldesa? Home, pois eu non o vexo como que xa está solventado. A verdade é que a min non me parece para nada que iso este solventado. De feito, vostede sabe, porque as mulleres non podían, nin aínda en moitos, por desgracia, concellos do rural e con pouca poboación acceder á política. E, evidentemente, estaremos de acordo, é por un sistema patriarcal machista, na que a muller se ten que meter na casa e o home o que ten dereito a poder facer a vida política. Supérase, pouco a pouco, vaise superando, ves as estadísticas e ves que vai os números aumentando. Non son suficientes. Vamos a extrapolarnos. Presidencia da Xunta de Galicia. Nunca houve unha muller presidenta. Apenas houve unha cabeza de lista muller. Presidencia do Estado español. Tampouco houve unha muller presidenta do Estado. E aí creo que houve máis, si, Rosa Díaz, Inés Arrimadas, Yolanda Díaz, si, bueno. Houve máis candidaturas. De todas as maneiras, eu creo que a frase que remata esta proposta de declaración institucional, a de que cando unha muller avanza ningún home retrocede, pois é simplemente a pura realidade. Cando nós estamos en política, os homes nos apartamos, non lle damos a patada, e non lle diximos ahora do noso momento, despois de todo o que fixatedes con nós, e de sufrir as consecuencias, senón, pois vamos a todos a remar cara adiante para que isto sexa o mellor posible e que transformemos de verdad o cada vez máis peligroso mundo no que vivimos. Non máis. Rematou. Partido Popular, segundo turno de intervención sobre o texto. Pois nada máis que comentar, creo que xa deixamos clara a nosa posición. Ben. Partido Socialista. Nada máis. Señor Lago Álvarez. Nada máis. Ben. Non, teño unha dúda. Non, sin ánimo de polémica ninguna, que non... De todas esas candidaturas que os homes superaron as mulleres en número de cabezas de lista, o seu partido polo menos fixo un 50-50. Das 300 e algo de candidaturas que presentou toda Galicia fixo un 50-50. Non, digo, con todo cariño, con todo cariño. Bueno, pois, os exemplos hai que empezalos a dar. Sí, por iso temos unha candidata a presidencia da Xunta de Galiza. Non sei, igual, ten que ver, ten que ver. Falemos do plano municipal. Do plano municipal, pois, home, non lle sei o dato, traio para o próximo pleno se o quero. Xa está. Evidentemente non a 50%, pero para iso estamos na política, estou dentro do partido o que represento para poder cambiálo. Non deberíamos entrar en un debate. Como ten que ser. Evidentemente. Como ten que ser. Non ten que ser, non digo que non. Sí, nada, un apunte nada máis. En canto ás datas dadas aquí en Muros en Batal, na páxina de murostimes.com, dicir, hai un gran artículo sobre todas as corporacións municipales con fechas de todo tipo e con... Señor Lago Álvarez, non vimos aquí a facer propaganda dos medios propios. Bien, nada máis por mañana. Ben. Bien. Señora Monteagudo, peche entón a exposición. Oi, somos verdad? Familia, pero non partimos apelido. El romaní es el que compartimos. Exacto. Bien, vamos a ver. Todo o mundo ten dereito a estar espeso un día. Sí, non pasa nada. Maruxa,
as miñas disculpas por entrar a debate, pero que é un tema que me encende é bastante, sobre todo, pois eso, porque non entendo cal é o debate nin cal é a polémica. É dicir, sí, señora Lago Álvarez, non hubo un 50% de candidaturas do BNG que encabezaran homes que encabezaran mulleres, pero estáse traballando para eso. Home, tamén lle podería botar en cara, porque cando vostede entrou na primeira corporación pasou a formar parte da comisión permanente cando encabezaba unha muller e non foi ela. Teorías teño que para min mas deixo nese sentido. Entón, bueno, pois cada quen terá a súa forma de pensar e de ver, e neste sentido, a min o que me agrada, como vostede xa manifestou que vai votar a favor, é que se chega a un consenso e que se poda aprobar isto como unha declaración institucional, e que é o de verdad relevante no caso de que as mulleres temos que seguir traballando, por desgracia, para acadar a igualdade real en todos os ámbitos da vida, e neste caso na política tamén. Nada máis. Señor Lago Álvarez, doulle o dato, 32% das candidaturas tiveron encabezadas por mulleres. Ben. Ben. Pasamos a votar. Votos a favor da proposta? Pois queda aprobada por unanimidade dos membros da corporación. Ben. Pasamos ás mocións de urxencia. Hai mocións de urxencia? Sí, nos traemos unha moción de urxencia. Mentres leves o texto vou sair un momento. Mentres leves o texto vou sair un momento.
sobre a urxencia. Moi ben, gracias. Bueno, a urxencia ben motivada porque consideramos importante que o Concello de Muros se posicione sobre esta modificación do Regulamento Xeral de Costas que estivo, bueno, exposta ao público pois do 4 ao 19 de febreiro con un plazo mínimo de 15 días e con a mínima documentación. Creemos que é importante que canto antes se posicione a nosa corporación no relativo a esta modificación para, bueno, saber en que vai a consistir, pois mellor, por eso o traemos de forma urxente. Bueno, pola nosa parte, fala de que isto aprobouse o 4 de febreiro, había tempo para presentalo en prazo, ainda que sí que é certo que a comisión desta vez se convocou antes, pero creemos que, bueno, non llevemos a urxencia, podería debatirse sen problema no seguinte pleno. Partido Socialista. Bueno, nós tampouco vemos a urxencia porque creo que ahora mismo isto está parado e non vemos motivo de urxencia sin entrar na exposición de motivos que tampouco compartimos, pero nós a urxencia la vemos porque ahora mismo isto non hai nada en miras ahora mismo de resolucións que exista un plazo perentorio, non hai. Entón non entendemos porque se meteu por urxencia cando se podía meter de forma normal. Ben, señor Lago Álvarez, sobre a urxencia. Sí, me dá con algunha dúda. O trámite de consulta previa é o contemplado na Lei de Procedimento Administrativo Común. Non? Sí. Sí, é iso, non? O mínimo, sí. Sí. En algunha parte di que se remita a Xunta de Galicia ao Concello de Muros toda a documentación relativa ao expediente de infracción que 2022-4121. Que é? É o expediente de infracción da Unión Europea no que se basa o Estado para facer este regulamento. Xa o intentou en outras ocasións, en outras dúas ocasións, pero ninguén coñece con certeza en que consiste ese expediente de infracción. Por iso se pide que se remita ao Concello ese expediente que o que fundamenta ou no que o Estado fundamenta a súa intención de modificar este regulamento. Dá máis. Urxencia. Bueno, pois o que digo, creo que é importante que canto antes nos activemos para saber en que vai a consistir esta modificación e como vai afectar ao noso Concello, pois mellor. Bueno, efectivamente isto se puxo 15 días, era unha folla o que se puxo a exposición pública e non daba moita información, por iso aquí se está pedindo información e canto antes se coñeza, pois antes se poderá adoptar pois unha postura ou saber en que nos vai afectar esta modificación que ninguén, o Estado non di moi ben en que vai a ser, pero polos antecedentes que hai de que xa se intentou facer esta modificación dúas veces e non o conseguiu, porque unha vez pois o Tribunal Constitucional tumbou a modificación e a outra pois o Estado retirou ante a reacción rápida e eficiente dos colectivos afectados, sinalamente a xente que traballa no mar e na costa, pois, bueno, consideramos que é importante. Se remitiron pola nosa parte alegacións, pero nos gustaría que o Concello tamén pois se posicionara en este sentido. Bueno, nós, como xa dixemos, creo que se podería traer o próximo mes e incluso daría tempo de que cada un dos partidos o mirase en profundidade. Nós, pola nosa parte, creemos que é mellor que se dé prazo para mirar a moción en profundidade. Porque non nos deron para presentar. Como non entendí? Pero por parte da actuación do Concello a hora de dicir se aprobamos ou non o que vostedes están a pedir, creo que é prudente darlle unha ollada de máis de 5 minutos.
Entón, nós pola nosa parte non apoiamos a urxencia para poder velo en profundidade. O Partido Socialista? Sí, douse o plazo legal e o expediente de infracción pódese solicitar sin problema ningún. Non vexo eu que remita a Xunta de Galicia ao Concello de Muros toda a documentación relativa ao expediente de infracción. Pideu a Xunta de Galicia, terá o expediente a Xunta de Galicia, suponemos que quer que o pidamos nós. Nós vamos a pedir cando teñamos coñecemento real de que se trata. Cando o vexamos, agora non vamos a decidir neste momento un expediente que non o vimos, que non sabemos exactamente o fondo do asunto, e o normal é que desde a Xunta de Galicia pediran un expediente de infracción, que pon aquí. Se non o pediron, que vamos a dicir nós, Xunta de Galicia, pide usted o expediente? Eu creo que isto non é urxente. Creo que, sin persuicio de empaparnos en la lei, ou la modificación do regulamento que queren facer, eu creo que non é urxente. Rematou? Sí. Señor Lago Álvarez, sobre a urxencia. Nada máis que decir. Ben, votos a favor da urxencia? Abstencións? Non hai maioría absoluta, non vai adiante a urxencia, non? Maioría absoluta, non que puño dicimos maioría absoluta. Se nota maioría absoluta. Claro, teño 6 e 6. Vale, ben, pois decae a urxencia. Mocións de urxencia, hai máis mocións de urxencia? Señor Lago Álvarez, ten algunha moción de urxencia? Non. Non? Vale, pois entón, por parte do Partido Popular hai algunha máis? Non, gracias. Ben, entón vamos á parte de control dos órganos de goberno e fiscalización da xestión dos órganos municipais de goberno. Dar conta das resolucións da Alcaldía número 1/2026 do 2 de xaneiro ata número 165/2025 do 13 de febreiro de 2026 e das actas da Xunta de Goberno Local número 1 do 7 de xaneiro, da número 2 do 21 de xaneiro e da número 3 de 4 de febreiro de 2026 e das resolucións contrarias aos reparos formulados pola intervención municipal. Sexto punto, rogos e preguntas. Quedou pendente a contestar a unha pregunta feita polo señor Lago Álvarez sobre dúas facturas de pago á abogada do Concello. A primeira delas, como non foi moi extenso o que se refería, espero que sexan estas as que vostede se refire. Unha delas que tiña un valor de 10.043 euros e outra de 3.922 euros. A que ten un valor de 10.043 euros, voulle dicir o número do procedemento, non lle vou dicir a persoa que está metida no procedemento, vale? Se quere preguntar despois, que pregunte, pero aquí digolle o concepto. Na primeira, na dos 10.000 euros, honorarios profesionais por representación e asistencia en autos do procedemento 191/2023 dun contencioso, honorarios, ese foron 800 euros, honorarios profesionais por representación e asistencia letrada no auto 182/2024 dun contencioso, que foron 500 euros, deixen ir marcando para non perderme, honorarios profesionais por representación e asistencia da letrada no do procedemento 50/2025, que foron 1.000 euros, honorarios por representación e asistencia da letrada en autos de 23/2025 do social, que foron 500 euros, honorarios profesionais por representación e asistencia letrada no 124/2023 do social, que foron outros 300 euros, no 29/2024 do social, que foron 800, do 269/2024 do social, que foron 500, 321/2024 do social, que foron outros 500, 512/2024 do social, 800, 517/2024 do social tamén, outros 500, 584/2024 do social, 800, e 621/2024 do social,
800 e 610/2024 do social tamén 500 euros. Non lle digo o nome por protección de datos do que prefiro, bueno, non sei fijo se eu podería dicir, pero mellor non dicilo. E na outra, que son 3.922 euros, temos o procedimento 529/2024 do social, 300 euros, 58/2025 do social tamén 1.000 euros, 284/2024 do social 800, 679/2024 600 euros e 692/2024 1.000 euros. Esas son os conceptos aos que fan referencia cada unha desas dúas facturas que vostede, eu imagino que serían esas polas que preguntaba, porque eran as dúas que había nos decretos. E non quedaron máis preguntas por contestar no pleno de xaneiro. Rogose preguntas para este mes de febreiro, Partido Popular. Gracias. Bueno, creo que foi no mes de outubro, novembro, non recordo moi ben, preguntamos por que se estaba pagando a unha empresa un servicio de prestación de socorrista máis por un importe bastante elevado. Nos contestara naquel momento o concelleiro que era unha situación puntual, pero ahora vemos que hai unha factura de 12.000 euros por prestación de servicio de socorrismo 3 meses, son 4.000 euros por mes. Entonces, non sei se esa situación puntual se converteu nunha situación estructural ou que foi o que pasou, pero chama a atención, en todo caso, a factura. Contesto. Sí. Vale, fora un caso puntual dunha baixa, despois tivemos outra baixa, tamén de, non sei se foron 3, 4 meses, e houve, para non cortar o servicio, pues, non cortamos ningunhas clases, nin parroquias, nin na piscina, nin nos pabellóns, cubrímolo con esa empresa, a empresa cobra, os traballadores cobra, e foi esa cantidad. Por non cortar o servicio é porque tiñamos a lista de monitores socorristas, había 5 personas, as 5 estaban traballando ou estudiando, entonces non pudemos tirar de lista. Neste caso, ora anticipámonos, sabemos que vamos a ter unha baixa o mes que ven, por paternidade, neste caso, e estamos actualizando a lista, que no caso non vai facer falta, porque unha das persoas que está na lista actualmente agora está disponible para traballar. Entonces foi puntual 2 veces, porque pasou o que pasou, e agora pois non debería volver a pasar. Bueno, pois a ver se é así. De todas formas, pois parabéns ao futuro pai, se é unha paternidade nese caso. Sí. Tiña tamén unha pregunta para a señora Rivadeneira, pero non está, pois era porque nos preguntáramos polo bacheado no Artón e nos dixo que se iba a cometer nos días seguintes a cando preguntábamos no pleno do mes de xaneiro, e era por saber se eso se fixo ou non, que non vimos, non entendemos que non. Agora mesmo están bacheando en general. Bueno, ela contestounos que se iba a facer a semana seguinte, en este caso o do Artón, que era polo que preguntábamos, e era por saber que fora o que lle impedira. Tamén nos gustaría que nos facilitarades a facturación desa empresa, en particular, durante o ano 2025. A empresa que está facendo esas sustitucións, vale? Porque tamén aparece agora que abonándoselle os cursos de cociña, que tampouco se lle abonaban antes, que se lle abonaban ao profesor que as daba, ou a persona que estaba dando as clases, e agora aparece tamén esta empresa facturando os cursos de cociña. Entón, bueno, nos gustaría que se nos facilitaran a facturación con esta empresa durante o ano pasado. A ver, pasou que antes tiñamos un cociñeiro, o cociñeiro marchou, buscamos cociñeiro para seguir co curso de cociña, non o encontramos. Non encontramos xente que pudera facturar, cas condicións de, bueno, para que pudera facturar. E entonces non pasa solamente en cociña, en deportes ou tal. Cando non hai unha persona que tal, chamamos a unha empresa. A empresa danos unhas condicións e cando non nos quedaba remedio, pois hai que coller esas condicións. Entón, temos a sorte de que en esta ocasión a persona que nos suministrou esa empresa, tivemos a gran sorte que é un gran cociñeiro. E creo que estamos con nós non ten relación laboral, ten o que a empresa. E creo que tivemos sorte
porque a nivel personal creo que ese cociñeiro o Concello non podía pagar. Con lo que le facturan, lo pode pagar perfectamente. É unha empresa. Queríamos preguntar tamén polos pregos do camping. Hai algunha novedade? Pois están prácticamente listos. O que pasa é que non aparecen os planos por ningún lado. Démoslle volta ao arquivo 3-4 veces. Solicitáronse incluso no xulgado a ver si había, porque, bueno, como foron obxecto de litixio no seu momento, tampouco sabía no xulgado, dixéronos que xa os devolveran para o Concello, pero no Concello non están por ningún lado, entón estásenos retrasando máis porque hai que pedir o levantamento planimétrico novo. Moi ben. Tamén queríamos preguntar polo orzamento, se hai algunha novedade. Pois estamos facendo orzamento. Esperamos non tardar en traelo. E a RPT? Pois tivemos xuntanza esta semana o martes cos traballadores e avanzouse en determinados puntos e hai plantexada outra nova xuntanza xa, con data. Chegouse a consenso en algún punto e noutros pois hai que seguir traballando. Se pagaron as axudas do casco? Non yo digo, porque non o sei. Agora mesmo non... Algunha sí. Algunha pagou. Algunha xa se pagou. Sí. Ou polo menos foi como dixo Paco a mí. Que estaba lista para pagar, co cal supoño que se mandaría a transferencia. Avanzaron algo ca modificación da ordenanza do mercado ou cos plans que teñan para o mercado? Pois agora mesmo hai pedida unha subvención, verdad, Manuel, de mercados? Sí, hai unha subvención que quitaron este ano nova, entón, pois como esta subvención permite facer un estudio un estudio de viabilidade do mercado e demais, aproveitando a opción que temos de facer este estudo, a idea é modificar a ordenanza según os criterios do estudo. A subvención é para mercados excelentes, non parece que sea o noso caso. Do tanatorio temos algunha novedade? Porque vimos unha publicación de unha empresa, Grupo Santa Marta, dicindo que estaba aberto. Pois non fai moito, diríalle que haberá 1 ou 2 meses, falei, non, fai menos, bueno, non lle digo a data de memoria, pero non fai moito. Chamaron, bueno, mantiven conversa cos do tanatorio, cos de Grupo en Alta, E foi en España, o grupo do tanatorio. Pois mandan o correo co de en Alta abaixo. En Alta é outra empresa. Pero aí houbo un tema de que unha comprou a outra, e a verdade é que sempre me fago un lío con cal é exactamente a que está agora, pero mandan os correos co logo de en Alta. Entón, por iso eu digo que son os de en Alta. Non fai moito que falei con eles e plantexaron a posibilidade de de facer unha reunión coa corporación. Seguiremos falando con eles a ver a donde chega. Fixemos un rogo no pleno pasado para que retiraran unha caseta que está no cachón que leva xa un montón de tempo, bastantes meses, non sei se puderon retirar. Pois a verdade é que a Brigada de Obras este mes andivo a 1000 coa cantidad de incidencias que houve por culpa da chuvia e do mal tempo. Non dou unha volta dele. Pois nada máis, gracias. Señor Lago Álvarez. Sí, gracias. A ver, vamos a ver. Concretamente empezar co tema, sí, os decretos a pleno. Bueno, a historia xa conocemos, etcétera. O que se lle agradezco que deste viaxe viñeron algúns decretos do mes de febreiro.
non todos, pero sería un progresa adecuadamente que, vamos, que pido, e volvo a pedir, que na medida do posible se entreguen os decretos ao mes no que estamos. Señor Lago Álvarez, a ver, vamos a pedir con raciocinio, vale? Enviáronse os decretos ata o día 13 de febreiro. Púxose unha data intermedia. Bueno, aparte que o pleno convocouse, as comisións convocáronse, que día foi o... Sí, as comisións convocáronse con bastante antelación. Decidimos poñer unha data intermedia que fose sempre a mesma, para que non haba despois, porque vostede di que é moi fácil darlle o botón e tirar para diante, pero o mes seguinte... O pleno convocouse o 23. Pero o mes seguinte haise que acordar en que día se mandaron os decretos para non repetilos. Entón decidimos poñer unha data intermedia. O 13 de febreiro eu creo que é, bueno, pois os decretos ata mediados de mes. Xa é máis do que tiña, pero é que aí aquí xa é tema de operatividade. Non é nada máis. Agora, se quere, volvemos a mandar os do mes completo xuntos e xa está. Volvemos a día 30. Gracias por perdonarme a vida. Bien, continúo. Vamos a ver. Reparos de intervención. Volvo novamente. Aí se dá conta dos reparos de intervención. Os reparos de intervención non están por ninguna parte do expediente do que se me dou conta. Rógolle que dirixa, vamos a ver, que os reparos de intervención xa que dá conta que podamos ver, ou polo menos que se podan ver os reparos de intervención. Número 3. Volvo co tema da páxina de transparencia, reconocimientos de compatibilidades, declaración de bens, actividades dos representantes públicos, relación de bens inmobles da entidade. No pleno pasado, en outros plenos, pois me di que xa dou órdenes e instruccións, pero a día de hoxe, ás 6 da tarde, ou 6 e pouco da tarde, seguían sin estar publicadas. Rógolle que se publiquen. Isto, na páxina de transparencia do Concello. Fálolle do camiño Ancoradoiro, camiño de Xalfas. Camiño de Xalfas, que se vou aportar as fotos, está nunhas condicións lamentables. Chamar a atención, aquilo non ten moito xeito como está aquilo. Me din que por ali pasou maquinaria pesada, de cara á área maior. Iso é o que me dixeron, e acabou de estropear moitísimo máis aquilo que xa estaba estropeado. Sei claramente que ao tratarse de Red Natura non se pode utilizar o formigón, perdón, non se pode utilizar o famoso pitch. Bien, mira, hai alternativas comúns e permitidas, incluso algunha delas máis económicas como son a zorra natural ao macadán, os suelos estabilizados con cal ou cemento, pavimentos de polímeros ecolóxicos, empedrados ou adoquíns de pedra, celosías de formigón ou plástico, césped parking, lle chama isto. E rogo, dicir, iso é un acceso casi principal a playa de Area Maior, que iso hai que telo en conta e poñelo en condicións, buscarlle unha fórmula e poñelo en condicións, porque é necesario, moi necesario, que ese camiño, polo menos, para as persoas, non estou falando dos vehículos, que é outro problema bastante grave, pois que sea accesible para as persoas, e sobre todo tendo en conta os veciños que ali hai. Entregolle dispós fotos para non molestar, non vou ir entregando unha por unha. Non foi tanta que me dé a foto, que xa o vin. Aí o que pasou foi que pasaron a Xunta fixo unha campaña de eliminación de invasoras, se foron quitar erva da pampa e meteron os tratores pola pista e quedou todo desfeito, é verdad.
pero iso foi a Xunta e foi na parte da pista de terra que quedou totalmente intransitable e fixemos a reclamación pertinente. Bien, espero que vamos, de alguma maneira, hai que botarlle man a eso que non está en condicións para nada. Lixo no cementerio de Ser, xa falei máis dunha vez e volvemos ao mismo. Sei perfectamente que é un imposible estar en todas partes e comprobar se alguén tira lixo de mala maneira. Bien, con todo que poda ser, hai que ter moi en conta, se hai que apretar, facer uso da reglamentación. O punto limpio creo que anda sobre 30.000 e algo de euros o que nos vale o Concello. Pode ser. Sí, sobre 30.000 e algo de euros. Bien, habendo un punto limpio, isto non se pode permitir. Estou, por unha razón ou por outras, ando ben detrás de cámaras de tal, ahora mismo eso está económico de todo. Señor Lago Albert, non se pode gravar na vía pública os contenedores. Non se pode. Se pode pedir permiso e se grava. E non se pode ter a grabación máis de 30 días, etc. Non é moito pedir. Bien. Agua no paseo marítimo de Muros, xa falei máis dunha vez, na parte de arriba, a aguiña vai, a aguiña ven. Non fixo falta que viñeran grandes temporales, isto non foi dos días dos temporales, que a parte de abaixo, pois está, un estanque. Se trate de que sea de costas ou sea de quen sea, de portos, en este caso. Pedirlle a portos darlle conta destos para que traten de amañar. Aí hai un problema de aguas que teñen que ir para onde teñen que ir. Fálolle, vexo e leo, vamos, que ahora mismo se están facendo labores de limpezas, de camiños, de fontes, pequenas actuacións. Primeira pregunta é se isto, o personal asignado, é o personal que a Xunta de Galicia, por 9 meses, 3 personas, non é ese personal. Bueno, algún hai. Eses tamén van, pero van todos. Bueno, pero vai incluído no paquete dos 30.000 e algo de euros que creo que leín que dou a Xunta de Galicia para... Os aprobe. Sí, eses tamén van todos. Están todos, non? Bueno. Van todos. Pois aproveitando, pero 9 meses, Bueno, un tempiño moi... Pero acaban este mes. Bueno. Xa acaban agora. Lavadeiro do Camiño do Souto, lavadeiro e Camiño do Souto en Tal. Ahora mesmo se está actuando en Tal, vin unhas fotos, vin outras. Estos, a mí me chamou inmensamente a atención esta cousa bonita e preciosa, este lavadeiro que hai ali pola zona do Souto. E me gustaría ir a velo, seguramente que a moita máis xente tal, pero está o camiño, que non é gran cousa, está impracticable. Aquí non se ve camiño, nin se ve nada de nada, parece a selva amazónica. Rógolle que con ese personal que esta temporada está traballando, que se faga un pequeno esforzo, e incluso se estes días están por aí na zona, que accedan e limpien o camiño, que non é ninguna cousa de rara. Paso os dispostos, sí, para non... Están traballando agora tamén, Aquí no Souto, no lavadeiro. Non, están traballando en xeral. Sí. Están traballando en Tal. Pero... Bueno, en Tal, en Louro, en Taxes, creo que de este tema algún veciño lles mandou un escrito dicíndolle preocúpate por este, por aquel outro. No, do Souto non entrou nada. Non entrou nada? Do Souto non entrou nada. Pedindo para o Souto, non entrou nada? Eu diríalle que non. Eu vino no Facebook. Pero... Vamos a ver. O acceso ao río do Souto. É outro que me fala o que vai por detrás da casa de Cabanas. Están con maleza. Algo entrou. Pero vamos, é normal. Non sei de que día é ese. É normal que non se acorde, pero, bueno, é dicir, algo entrou. Non
Non veño a min De que o que me día soplan é por este oído que me vai fatal, mal. E me teño que soplar por un e por outro. De que día é ese? Pode ser que non fose un dos días que fixen o rexistro. Bueno, non pasa ren. Concretamente se están poñendo De que día era, perdoa? o escrito. Sí. Entraron escritos, teño que decirlo. Non nos Da parece. persona que é, se lle digo No, o día, si se me- sabe. co- No, dígame o día. Se o vai a saber, bueno, si Dígame vai o a saber día. igual, eu digo, non teño problema ningún. A ver como anda isto. Non fai falta que dixo, non, se me dio día xa... Bueno, buscamos. Inés, por favor, confírmame que eu non lle vexo a mecha. Está de lado. El día, no lo pone el DNI, el CIF del Concello, pero no aparece la fecha. Sí. No, es que debe estar cortado el texto, no. Debe estar cortado. Bien, continuamos. Espellos en tal. Se están colocando algún espello se está colocando estos días en tal, frente a Cabanas, indo para Cabanas, etcétera, etcétera. Necesidade dun espello para acceder a Comarcal 550 dende a baixada polo Codés. Non hai visibilidade entre os vehículos que estacionan e os contedores de lixo, o que supón un risco para as persoas que pretendan acceder a Comarcal 550, a nosa comarcal. Lle rogo, na medida do posible, que se instale un espello aí nese sitio. Contedores de vidrio. Contedores de vidrio. Bien. Rógolle que pense o seu goberno na posibilidade de darlle data máxima dentro da noitiña o permiso para poder tirar o vidrio. É dicir, se o tiran ás 10 da noite ou ás 11 da noite, moi ben, pero tiralo, hai que poñerlle un límite. Se o tiran a unha ou ás 2, fai moitísimo ruido, estorba moito. Nunha parte, en outra, estorba moito, bastante. Tema de que rógolle que tal. Bien, continúo. A pregunta é, leo, dispoxa foi concedido. Páxina 151, decretos de decembro, solicitou da Diputación de subvención para técnico de turismo no Pozo do Cachón. Creo que leín que xa había sido concedida a subvención. Destos días, unha semana ou así, foi concedida. Se está pechado, como é que se pide para un técnico de turismo? Non está pedida como Pozo do Cachón, está pedida como técnico de petroglifos e máis Museo do Mar. Que tamén está pechado. Sí. E a solicitúa é técnico de petroglifos, sí, son varias zonas. Igual non lín ben, pode ser, non digo non. Bien, vale. Bien, leo na páxina 46 dos decretos, estos son, creo que, sí, primeira liquidación 2025, liquidación centro de día. Un importe de 16.875 euros. Isto é fruto de un convenio firmado co departamento correspondente da Xunta de Galicia. Ter que aportar 33.000 euros. Para ter centro de día, temos que pagar. Sí. Bien, vou solicitar por escrito que se me dé copia do convenio firmado no seu momento, porque me chama moitísima atención, porque o centro de día de Muros, igual que algún outros, está xestionado por unha empresa privada. Entonces, quixera ter conocimento de hasta onde chega ese convenio. Pero non o licita o Concello. Non, en absoluto. Non o licitou o Concello. Licitou no seu momento a Xunta de Galicia. Sí. E foi concedido no seu momento, non sei ahora mismo como está, pero no seu momento foi unha empresa privada. Entón me gustaría ver ese convenio, ver a posibilidade de ver o porqué, en base a que.
que sempre está justificado. Bien. Reclamación ambulantes. Hai cousas das que hai que falar. Vexo moitos decretos notificando a vendedores ambulantes por impago de tasas. Ahora mismo non yo sei que non tengo dato, pero 20 e pico de actuacións, reclamando cantidades dos anos 24 e 25. Eu pido por escrito ou ben para o pleno siguiente me di a canto ascenden a cantidad dos cartos solicitados por esos impagos. Digo yo para o... Non un por un, dicir... Sí, o total. O total... Digo yo para o próximo pleno, porque evidentemente non teño... Eu sei o número aproximado, pero como non o teño aquí, non yo vou a dar. Bien. Para o próximo mes. Contedores de cartón e papel, o pleno anterior din conta que na avenida de Castelao había un contedor de papel que non lle funcionaba ben en condicións a apertura das portas que ten na parte de abaixo. Que non estaba ben. Tanto ese como un do que tuve en conta en Esteiro, en frente do bar ao restaurante Carmiña. Pregunto se lle dou conta a mancomunidade ou a empresa que pudera ter a concesión do papel para que solucionase ese problema. No caso de Muros, ollo, que o amiño, moita habilidade, acaba sacudindo co portátil que leva, acaba sacudindo tal, e a punto está de darlle a unha parola. Se lle dou conta a mancomunidade ou a empresa que leva... Pois mire, todos os meses ou cada 15 días incluso dáselle conta a mancomunidade de todos os contenedores que están en mal estado, xa sexan de lixo, bueno, o lixo común como dos demais. Non lle podo dicir exactamente se deste se lle dou conta, tería que preguntar, pero... Vale, continúo. Xestión de redes sociales, unha pregunta na página 187 aparece novamente unha factura por importe de 1.482 euros a favor de unha empresa XX. 1.482 por 25 multiplicado por 12, 17.787 euros. Cal é concretamente o traballo que fai esta empresa para o Concello? Elabora as notas de prensa, xestiona as redes sociais, fai toda a comunicación coa prensa, cos medios, bueno, cos medios de comunicación todos, con periódicos, prensa e demais, elabora as notas de prensa, fan a xestión das distintas redes, do WhatsApp, do Facebook, do Instagram, fan reportaxes fotográficas, fan reportaxes de vídeo. É un gabinete de comunicación que xestiona as redes sociais tamén. Pregunto, non están por nada, non son 18.001 euros, que sería outro detalle. Pero falou usted ahora mismo de que fan os vídeos, fan as tal, pero vexo moita facturiña de vídeos e de outras cousas, a parte desta empresa. Pois débese de estar confundindo. Sí. Porque os vídeos das redes sociais e demais fainos esta empresa. Bien. Pedirelle por escrito ter acceso a un determinado número de facturas. Bien, continúo e xa vou rematando. Setembro de 2023 aproba unha emenda, unha moción corrixida acerca do local para o xulgado de Muros. Como está todo eso? Do tema do xulgado. Parado. Non deron información, non chegou información de nada aquí. Nothing de nothing. Hubo no seu momento, isto foi en setembro, reunión dos abogados de Muros que tuveron o día 6 de outubro do 23, reunión ca alcaldesa o 10 de outubro do 23, reunión ca director xeral de Xusticia o 26 do 10 do 23. Polo medio hubo unha
declaración á prensa súa de que lle había ofrecido como posibilidad o local da Bella Lonxa. Hubo contestación a eso por parte da Dirección Xeral de Xustiza? Non hubo. Bien, me quedo non houve contestación. así. Veu o director xeral de Xustiza aquí, ensineille o edificio e demais, pero non volvemos a ter ningún tipo de comunicación por parte deles. Bien, unha pregunta porque eu quero saber, quero aprender, que ainda teño a cabeza disponible. Cando se adxudica unha obra no pliego de condicións, aparece de alguna maneira o que unha vez a obra feita ten unha garantía de tanto tempo en meses ou en anos? Depende dos pliegos de condición. Hai algúns que sí, que establecen unha garantía de X anos ou X meses. Sí. Por exemplo, a obra que se fixo en frente da capela da Virxen de Lira. Da capela da Xesta, da Punta da Xesta. Santa Isabel. Santa Isabel. A entrada da Xesta, Sí. entendémonos. Me gustaría saber si... É que non tuve acceso a eso porque eu ainda non era concelleiro, non tuve acceso a ese pliego de condicións, porque aí xa se actuou un par de veces a remendar Sí. A cousiñas. empresa que fixo a obra xa remendou un par de veces pedras que se soltaron ou cachos que escacharon. A conta do Concello, Non, a conta dela. a conta dela. Vale, bien, Onde fixo a obra, a conta dela. bien, vale. Me alegro. Me alegro. Continúo. Maio de 2024, unha moción que eu presentei a número 43 acerca do transporte dos Sergas, onde se pedíamos que dirixirse aquí, alá e acolá para que se habilitaran unidades de transporte desde o Concello de Muros ao Hospital Clínico de Santiago e outros para os traballadores dos Sergas residentes en Muros. Pasaron xa prácticamente 2 anos. Que hai deso? Non houve contestación e estou pendiente de cita con mobilidade. Co conselleiro. Non, hai que pedila con mobilidade, co conselleiro de Sanidade xa me reunín. Pero isto hai non que pedir con mobilidade. Con mobilidade. Bien, polo medio non hubo ninguna actuación. En algún momento se explicaba que se estaba en contacto co primeiro teniente de alcalde de Outes para facer unha actuación conxunta. Co primeiro tenente de alcalde de Outes e máis co alcalde de Outes antes da moción de censura e co actual alcalde de Outes tamén agora. Eu paseille unha carta para que pidísemos os dous cita, pero como a día de hoxe ainda non me contestou, teño que tirar sen Outes. Bien. Non queda outra. Continúo. Volvo a insistir que é moi importante. Si houve contestación de Costas sobre o edificio no Artón. Edificio que ocupa a Esteirana. Teño que revisalo porque agora mesmo non lle podo dicir de memoria se entrou algo estas últimas semanas. Vale. Teño que revisalo, vale? Bien, Praza de Abastos, xa falou Inés, bien, seguimos esperando. Subvención da Xunta para dinamizar a Praza de Abastos, tamén se falou. Listo. Do camping da Bouga, xa se falou, se puxo en marcha o proceso para xudicar, etcétera. Vale. Acerca da auditoría do Consello de Contas, algunha razón? Estes días falaban de, que xa habían acabado a auditoría na mancomunidade do Barbanza. Aquí en Muros algunha... Entrou un borrador con algunha consideración. Creo que fai, non sei, que verá, 3-4 días por aí. Non fai moito, pero entrou o borrador. Bien. Dou por rematado. Pois, se non hai máis rogos nin preguntas, damos por rematada a sesión. Boa noite.
Vale. Igualmente.